como consecuencia dos últimos roubos cometidos nesta localidade e, sobre todo, na zona de Sirves, funcionarios da Comisaría da Policía Nacional de Ribeira estableceron un dispositivo de vixiancia e control o cal deu como resultado a detención dun home cuxas iniciais son RLV de 31 anos de idade e natural e veciño de Ribeira. Como consecuencia de dita detención, puidenos esclarecer de delitos contra a propiedade, entre eles varias sustracións en vivendas e alpendres, defectos de tan diversos como unha hormigoneira, un balancín, teléfonos móviles, un motor fora de borda, tres sillas de montar, unha moladora e outros efectos, a maioría dos cales xa foran entregados aos seus propietarios. O detido ao que lle constan 11 detencións anteriores por feitos similares pasou a disposición do xudgado de Garda no día da fecha.